Franco. 50 anos hai que estou cotizando. Aplauso para Cris. O meu abuelo, Juan Francisco. Despois o meu pai, Manuel Rodríguez. Despois eu traballamos as miñas irmás. Unha neta do Tabal, Amaro, José Luis, que tamén era neto do meu pai. Pois sí, sabía que me iba a casar con panadeiro, que tamén foron abuelos que eran panadeiros. Os abuelos dela foron panadeiros. Foron panadeiros. E despois, pois, casámonos e vivíamos pa aquí. E os fillos meus tamén traballaron aquí, hasta que se emplearon. Acabaron os estudios. O José, a Miriam e o Jairo. Saben facer pan? Saben, sí. Nos tocou repartir algunos, pois tocou ir a leña tamén. Pan e dulces. Non lle damos química, nin conservantes, nin aditivos. Natural. Con auga, sal, fariña Leña. e o fermento. E leña, e este forno. O sabor a leña é fundamental. Pois un hecho un remolque o día. Fundamental. E despois tamén o forno que sea de barro, de ladrillo reflectante. Coce mellor o pan, consérvase mellor. Fixen unha prueba no COVID e aguanta 5 días. Pero mira, Gómez, agora que dixen que o fixeron romano, este viñeron de Zamora, que a terra de barro e de saber facer fornos. En Zamora é moi bo pan e moi boa farina. O Tabal é unha institución na rúa. Aquí viñan cartas poñendo o Tabal, solo. Facían unha obra de teatro unha vez, non sei se nas festas, e tiña que dicir chaval, e dixo Tabal, foi así. Dixo, sí. Tabaliño me chamo, moitos. Na posguerra, os meus pais axudaron moito a xente, que non había cuartos para comprar o pan. Moita xente pagaba cando vendía o viño. O seu apañando sempre a leña todos os días e facendo recaos, tiría 15, 16. Despois tiña que repartir o pan ao bar da estación, ao bar Corinto, ao Nenocho, a pensión da señora Insolina e hasta a cociña, a todos os sitios iba hasta a cociña. A fonda da Vianesa, coxe o neto é deso do turismo. E a mí non me aprendeu nada, miraba eu. Miraba como meteu o pai o pan, tiña que abrir a porta do forno, se ibase colocando dúas e dúas, empezase hasta o final, que é a hornilla, que é moi difícil meter o pan dúas barras, e unha fogaza con outra. E despois, cando ele se jubilou, e collindo un forno, sabía perfectamente meter o pan. Son que ven aquí, cando me fui a vir, foi marchando para Barcelona. É que dime, había xente por ali, moito traballo, podías te emplear nun banco daquela. Chamou o meu pai ao bar, da miña irmá, e era ese algo bruto, e dixo: a ver, por teléfono, veis pequí que cerro o forno, ou veis ou cerro o forno. E volví para a rúa, colleu o forno, e de daquela foi aquí.